imos ver como facer unha proba. Polo momento xa temos creadas preguntas no banco de preguntas, que xa vimos de ver como se fai. Entonces, para crear unha proba, o que facemos é primeiro activar a edición do curso, para que apareza en modo edición e podamos engadir a actividade. Unha proba ou test é unha actividade. Prememos en engadir unha actividade ao recurso no tema no que queremos facer esa proba, vale? Logo buscamos entre as actividades a proba. A seleccionamos e dámoslle a engadir. Nesta primeira pantalla vou poñer o título, unha pequena descripción, na sincronización podo escoller a data na que se abre e se pecha a proba e tamén o tempo límite, por exemplo, se quero poñer que teñan 50 minutos, vai aparecer unha mensaxe ao principio do test que di que só teñen eses 50 minutos. Se eu poño estas datas, hasta este día, non aparece o exame na vista do alumnado. O alumnado non pode saber que vai haber un exame. De acordo? Se polo contrario non poño data de sincronización, entón vai aparecer en aberto o exame, a proba. Aquí podemos escoller se os intentos deben entregarse antes de expirar o prazo ou non. Normalmente un examen sí, de acordo? E na cualificación poñeremos a nota que temos que conseguir para acadar o aprobado. E os intentos permitidos. Se é un test para practicar a teoría, podemos deixalos en límite, pero se é un examen, temos que poñer pois un intento. As demais opcións podemos deixalas por defecto. E dámoslle a agardar e presentar. Agora xa temos creada a proba, pero temos que engadirlle as preguntas. Entón, para eso, editamos a proba. A edición da proba pode accederse por aquí ou ben dende o bloque de administración da proba en editar a proba. Prememos editar e vemos esta pantalla cambiou bastante con respecto á versión anterior, pero agora é bastante máis sinxelo. O único que temos que facer é premer en engadir. Podemos engadir preguntas unha a unha, pero non o aconsello, porque entonces as preguntas creadas nunha proba só son visibles nesa proba, vale? Ou podemos premer no banco de preguntas. Neste caso, o que vai aparecer aquí é o meu banco de preguntas deste curso. Aquí podería escoller a categoría correspondente, vale? Almacenaxe web, e añadir as preguntas manualmente. Daríamoslle a engadir despois de escollelas. Pero tamén podemos engadir preguntas aleatoriamente. Prememos neste enlace, escollemos, por exemplo, imos escoller de aquí porque de almacenaxe web non teño máis, a categoría da que quero coller as preguntas aleatoriamente e indico cantas preguntas de xeito aleatorio vanse engadir á proba. E logo, premo engadir. Vedes que estas dúas non teñen este dado. O dado indica que son 3 preguntas escollidas a chou desa categoría. O que tamén podo facer aquí de xeito distinto a como facíamos na versión anterior é repaxinar. De acordo? Podo repaxinar premendo en repaxinar e indicando que vou querer 2 preguntas por cada páxina, ou ben podo facelo manualmente, pinchando na cruceciña e sen soltar o botón do rato arrastrando. De acordo? Se quero ver como vai quedar a proba, teño a vista previa igual que na versión anterior. Pero aquí hai algo interesante. Teño 5 preguntas. Se quero puntuar sobre 10, que é a calificación máxima, podo editar o que vale cada pregunta. Teño que poñer o que vale cada pregunta e logo premer Enter. Senón non pilla o cambio. De acordo? Podo poñerlle 2 puntos a cada unha, por exemplo. Cando xa rematei
de configurar a miña proba, doulle a agardar. Para ver como quedaría, premo en vista previa. E podo moverme polas páxinas co menú de navegación. De acordo? Volvería ao curso, dende a barra de navegación, e tería engadido aquí, aparece aquí a proba que veño de crear. De acordo? Se quixera modificala, bastaría con entrar nela de novo, tendo activada a edición, e aquí tería a administración da proba e podería editala novamente. Como vedes, é bastante intuitivo. Veño, ánimo e adiante.